O Santiago Futsal presentou esta mañá na Praza de Abastos a súa nova campaña de abonados, unha campaña moi curiosa como xa nos ten afeitos este club e que está protagonizada por Diego Quintela. O canteirán fichou por 3 anos polo Barcelona, pero nesta próxima temporada continuará na súa casa porque estará cedido en Santiago. Santiago Futsal da terra. Ese é o lema da nova campaña de abonados deste club que cada ano nos sorprende coas súas iniciativas. O seu proxecto de cara á temporada que ven foi presentado tamén de maneira particular na Praza de Abastos, precisamente entre produtos da terra, e que se por algo se caracteriza o Santiago Futsal é polo seu ADN galego. Por iso é polo traballo e a humildade. A imaxe de Quintela co sacho traballando na terra queremos simbolizar que o principal valor do noso club é o traballo e a humildade. Non é o equipo con estrelas de fútbol, non é equipo con xogadores que gañen millóns de euros. O futsal está formado por un grupo de xogadores e traballadores que sufren moito para conseguir os obxectivos deportivos e económicos que nos propoñemos. Así é, no cartel aparece un xogador cun sacho, neste caso Diego Quintela, que fichou por 3 temporadas polo Barcelona, pero que continuará unha campaña máis na súa casa. O Arzuán xogará cedido no seu club de sempre, no lugar no que medrou. É un soño para mí, non? Xogar nun equipo como o Barcelona, que se fixe en ti, iso quere dicir tamén o ben que se traballa aquí neste clube, non? Desde pequeno, fai 7 temporadas que estou aquí, eles enseñaronme a xogar, les enseñaron o que era o fútbol sala e moi feliz por estar aquí un ano máis cedido. O meu primeiro obxectivo, cando soupen que iba ir cedido, pois era quedarme aquí. Debolle todo este clube, son do Santiago Futsal e eu quería quedarme aquí. O Barça é consciente de como se traballa en este clube e eles mesmos xa me dixeron que era unha boa opción quedarme aquí para seguir mellorando. Para esta campaña os abonos rebaixanse, irán dende os 70 euros para os adultos en xeral, os 25 para desempregados e xubilados, pasando polos 45 para persoas con algunha discapacidade, universitarios ou federados. 20 euros custarán os carnés para a idade xuvenil e 10 para os menores de 13 anos. Non queremos que nadie quede sin poder ver ao Santiago Futsal polo precio ou polo coste do abono. Esta é a nosa 13ª campaña en Primeira División e nunca foron tan baratos os abonos. Por eso, a idea que temos esta temporada é intentar encher as bancadas o máximo posible e, sobre todo, a idea de que nadie poda quedar sin ver ao Santiago por culpa dos cartos. E aínda houbo máis novidades esta mañá na Praza de Abastos. O equipo lucirá a cor celeste na súa equipación para a próxima campaña e o club introduce na directiva como vicepresidente o profesor da USC que xa ten traballado co Rosalía, Javier Ferreira. Na presentación, o Santiago Futsal tamén contou coa presenza da nova concelleira de Deportes, Noa Morales.